De Altamira gardo moitísimos recordos porque eu estive aquí 28 anos e foi unha experiencia máxica para min. Eu que sei, como non recordar as xornadas das letras galegas ou a marcha ciclista ou o teatro escolar ou as Olimpiadas do Baixo Miño, os xogos do Condado, o balonmán femenino. O Altamira é moi especial porque pensade que un colexio dun pobo, dunha vila, un colexio rural, uns alumnos e alumnas, o pilar fundamental, comprometidos, bons estudiantes, uns compañeiros e compañeiras que creían firmemente no que estaban facendo no ensino público e uns pais e nais super colaboradores. Ese triángulo máxico para min, pois creo que do lugar é iso, o espírito Altamira. O colexio hoxe, eu creo que aquí ten que ser un colexio fundamental que atenda a diversidade, que sea unha escola, ao ser pública, eu creo que é inherente que sea compensatoria, que compense desigualdades, que compense as posibles carencias que poida haber nas casas de certos alumnos. Que o ser o cole que hai en Salceda pois foi o motor donde xirou a vida un pouco nas etapas primeiras de todo o alumnado. A ver, algo así que me recorda, aparte a veces que comento con miñas amigas, é o tema da banda de club inglés, que tiñamos, creo que eran sexto de primaria, que así algo como que actuábamos nos festivais de fin de curso, e así algo como que teño moi marcado. Moi bo recordo dos profes, unha época moi bonita vivida aquí, pero claro, era moi pequena. Eu son funcionaria de xustiza, traballo aquí no xulgado de Porriño, e que moi contenta. E partiches deste De aquí, sí, sí. Parabéns ao CEP Altamira por 50 anos facendo escola, formando xeracións e sementar futuro, porque dende un colexio do rural tamén se pode chegar lonxe. E vos sodes a proba de que iso é posible.